nestes momentos en que frente a calquer problema político ou económico reclámase unha maior integración europea, isto é, agrandar o espazo político no que habitamos e centralizar ainda máis. E nos momentos no que vemos como grandes blocos económicos, como os Estados Unidos ou a China, pela decisión de 3 ou 4 dirigentes son capaces de deslocar todo o comercio mundial, penso que é o momento de abrir un debate sobre a importancia ou non da escala no tamaño dos gobernos, a escala dos gobernos. Neste traballo que queremos apresentar, plantexas ou discútense as ventaxas relativas das pequenas dimensións dun espazo político frente ás supostas virtudes que ten un espazo máis grande. Nel queremos, incluso exemplificando co caso de Galiza, queremos discutir se é necesario ou non unha maior integración política ou se é necesario ou é bon para o desenvolvemento do mundo a existencia de grandes blocos ou de grandes estados. Espero que gosten.